e a todos. Imos agora a falar de Sogama. Sogama en sí mesma é un eufemismo, porque que Sogama sea o acrónimo de Sociedade Galega de Medio Ambiente parece de risa. A Sociedade Galega de Medio Ambiente que aposta pola incineración en detrimento da reciclase, da compostaxe e da reutilización. Apostan por incineradoras, aposta da Xunta, aposta deste goberno, é unha aposta por seguir incinerando o lixo, unha aposta totalmente anacrónica, fora do día de hoxe, unha aposta do pasado. Unha incineradora non é máis que un vertedoiro con uns reactores que queiman o lixo e o transforman en emisións atmosféricas, vertidos líquidos, cinzas e escouras como su producto final. Que en moitos casos estos residuos son moito máis contaminantes que os produtos de partida, fundamentalmente pola producción de dioxinas e de furanos, que permanecen inalterados na auga durante décadas, que son solubles na grasa, polo que se acumula no tecido adiposo, e porque poden bioacumularse na cadena alimentaria animal e humana durante máis de 14 anos. Con eso se houve o Partido Popular, porque o Partido Popular e o goberno que sustenta son incapaces de medir o aproveitamento ou beneficio fora do que é estritamente euros. Non son capaces de ver canto se perde en saúde, canto se perde en medio ambiente, canto perdemos en calidade de vida. Por lo tanto, a súa aposta é sempre única e exclusivamente monetaria, importándolle pouco beneficio que xere para a sociedade. Estas instalacións eran contaminación, danan a saúde pública, esgotan os recursos financieros, desperdician a enerxía e os materiais, estenden os estándares de contaminación do ar moitísimas veces, manexan incorrectamente as cinzas, incitan a producir máis combustible residual porque necesitan queimar e a súa propia dependencia de queimar paraliza a reutilización e paraliza a compostarse e a reciclarse. Según o Comité Científico da Dirección Xeral de Saúde da Unión Europea, as dioxinas son a principal fonte de contaminación grave para a saúde humana e a Xente Internacional para a Investigación do Cancro clasificounas como potentes cancerígenos do tipo 1. Pero claro, o Partido Popular lle dá igual. Lle dá igual que as persoas que viven pegadas a esas incineradoras teñan unha maior probabilidade de desenrolar unha enfermedade cancerígena ou de ter fillos con problemas de saúde moi serios, como está demostrado por estudios internacionais, como os publicados no Journal of Epidemiology and Community Health no 2003, donde se fala de que ten demostrado un excesivo risco de ter fillos con malformacións congénitas ou nacidos mortos. Vai asociar a incrementos de nacidos con espina bífida, de fetos cardíacos congénitos e a encefalia. A base as dosis poden producir alteracións da función das hormonas sexuais, da inmunidade e efectos teratoxénicos e da maduración. Inda así, a Xunta se plantexa construir unha nova incineradora, inda que non ten decidida a súa ubicación, porque evidentemente ninguén quere morrer de cancro porque a Xunta se lle meta na cabeza, porque hai outros sistemas máis sanos e outros sistemas máis beneficiosos para a sociedade, económicamente e tamén para a saúde. Sogama non recupera os restos orgánicos para a compostarse. Do millón de toneladas de lixo que recibo ano, só pode tratar a mitade, das que queima un 80%, un 80% da mitade, e a outra mitade acumula en vertedouros. Esa é a gran política de residuos do Partido Popular. A día de hoxe hai máis de 2 millóns de toneladas acumuladas, con todos os riscos asociados, como a aparición de lixiviados, a contaminación dos chan, dos acuíferos e dos ríos. Todo o que non vai aos contenedores amarelos, vai aos contenedores verdes, onde se mezcla todo tipo de lixo, pero non se fai porque non se poda facer outra maneira, sino porque a necesidade de queimar que ten Sogama obriga a que este lixo
orgánico vaya con otro tipo de liso que favorezca que este tenga unha boa combustión. Precisamente por eso en este país non se aposta pola reciclase. Ademais, necesita moitísima enerxía para funcionar e a enerxía que produce é moito menor da enerxía que se necesitou para producir os elementos que vai queimar. Polo tanto, é un desastre enerxético tamén e non se entende cales son os intereses da Xunta en que Sogama siga sendo este modelo, a non ser que isto se una cos intereses que ten a Xunta en beneficiar e seguir beneficiando a Unión Fenosa, que é o único que realmente queda claro da súa política enerxética e da súa política de tratamento de residuos. Outros inconvenientes que presenta a incineración e o desaprovechamento da materia orgánica, fai que o lixo se transforme en fumes e cinzas, o 25% dos materiais queimados aparecen como cinzas e lodos tóxicos, unhas 100.000 toneladas anuais que deben de ir ao vertedoiro, sendo un peligro e unha amenaza constante para o chan e para as augas. Produce 327 millóns de kilogramos ano de CO2, 154.000 kilogramos ano de óxido de nitróxeno, dioxinas, furanos e metais pesados. Ademais, ao ser unha planta onde se xunta todo o lixo, hai que sumarlle a emisión de CO2 dos propios camións que a transportan. Polo tanto, a incineración non é a solución. Hai modelos sostibles, modelos que potencian a reciclase, a reutilización e a reducción, e esa política en todo o mundo no século XXI e na co Partido Popular sigue na Edade Media. Non avanzou, non chegou nin ao século XX, vostedes siguen na Edade Media. Políticamente, e na Edade Media no tratamento de residuos, a vostedes lles molesta o pluralismo, lles gustan os resímenes totalitarios e os parlamentos totalitarios onde unha maioría se pode impoñer sin máis e impoñernos un modelo así e así poder impoñernos un modelo de tratamento de residuos totalmente anacrónico e que lesiona a saúde dos galegos e das galegas e ida por riba de matarnos pouco a pouco contaminándonos. Temos que pagar unhas tasas imposibles e da por riba temos que pagar para que nos maten. Eso é o que fai o Partido Popular, desperdiciando ademais e desprezando outro tipo de solucións como as que están dando gran resultado en Europa, por exemplo en Camponori, onde a tasa de reciclase xa é do 82%. Ese é o modelo a seguir e non o que ten a Xunta de Galicia. O Plan Galego de Residuos do ano 2010-2020 é contundente neste aspecto e di que entre os seus retos está reducir a producción de desperdicios un 10%, triplicar as tasas de reutilización e reciclase subindo do 12% ao 30% e minimizar o vertido que pasaría do 44% actual ao 24%. Nada desto cumprido, todo o contrario, siguen existindo máis vertedoiros, máis incineración, menos reciclase, menos compostase, menos reutilización. Ademais, temos a trásica, o trásico récord, de ser a comunidade que máis incinera en relación á poboación e ao lixo que produce. Ese é o gran logro da Xunta, ser o goberno que máis contamina e ainda por riba ser o goberno tamén que nos establece as tasas para o lixo máis caras. Son vostedes uns cracks, deberían de ser vostedes modelo de toda Europa do que non hai que facer, do que non debe facer un goberno. Vou rematando, pero se algo é certo é que ademais este país, Galicia, o que non ten problema é precisamente na producción de enerxía. O mellor en outros sitios sería necesario producir enerxía a través da incineración do lixo, pero Galicia non. Por lo tanto, é unha medida totalmente anacrónica, como digo, e totalmente injustificada, a non ser que sigamos falando dos grandes beneficios ou dos grandes acordos que o Partido Popular ten con Unión Fenosa, esa empresa a que protexe, desprotexendo os cidadáns para que Fenosa poda ser cada día máis rica e na que non sea eficiente.